Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista. Hoxe contamos con Norma Caldas, que é a presidenta da Asociación de Mulleres Rurais O Menir de Moraña. Bos días, Norma, moitas Hola, bos gracias días, que por tal? estar aquí. Bueno, quería saber un poquinho a historia do Menir, como naceu esa asociación? Pois mira, é unha asociación que ahora mesmo fará o 23 de xullo deste ano, fará 32 anos de existencia. Uh -huh. Fundouse un 23 de xullo, do mes de xullo do ano 1992, e nunca parou de funcionar, incluso durante a pandemia, no ano 2020 seguimos traballando. Non estuvemos tan activas, pero sí, seguimos funcionando, traballando, facendo mascarillas, facendo cousiñas sempre de alguna maneira que solucionaran a modo sanitario e que serviéramos de axuda. E o Menir, por que ese nome? De onde ven? Pois mira, o Menir é un nome moi representativo, neste caso pois representa a esencia de Moraña. Moraña ten unha calidade arquitectónica espectacular, que vou decir que son nativa da zona, pero o Menhir é ese monolito, o único que hai en Europa do 2500 antes de Cristo. É un monolito que temos como emblema do noso municipio e, bueno, levámoslo como estandarte. De feito, incluso no Concello, pois realmente o escudo está representado como Menhir. E nós, que casualidades da vida, que tanto a asociación como o Concello levan exactamente o mesmo escudo, co Menhir. E cantas sodes, cantas socias ten o Menir? Pois mira, agora mesmo, neste momento, pois somos 192 mulleres, de edades comprendidas pois desde os 40 anos hasta temos xente que non está en activo, pero seguen participando en algún evento así esporádico, pois xente con 90 anos. A antigua presidenta en concreto acaba de facer agora o 31 de maio 90 anos. Carai. E que actividades facedes? Que tipo de cousas? Pois mira, ao largo destes 32 anos de andadura, pois infinidade de actividades. Eu levo como desde o ano 6 ou 7 anos, levo aproximadamente con elas, e a verdade é que facemos unha media de 25 actividades anuales. Carai. Actividades, pois ven excursións, ven andainas, ven rutas marítimas, facemos bolillos, labores, infinidade de actividades ao largo do ano. Pois conta hasta 25, pois moitísimas ao longo de todo o exercicio anual. Enseñábasme antes de un bolsiño, se o queres enseñar, Sí, ese bolsiño, sí, que bueno, facedes vos non alí tamén, contaba, non? sí, mira, sempre levan o noso emblema, Mulleres Rurais. Inda que para as compañeiras hai moitas, sobre todo as que empezaron fai 30 anos, para elas son amas de casa, a asociación chamase Amas de Casa. Elas para calquer evento di, vamos á actividade de amas de casa. Eu, sin embargo, sacolle máis partido porque non vivín esa época de amas de casa, como se chamaban inicialmente. Eu, para min, bueno, o meu nome favorito é Mulleres Rurais de Moraña. Bueno, todas as actividades que levamos sempre levan o noso distintivo de nome peculiar. E tedes algunha actividade así que digas ti que é emblemática vosa ou que triunfa máis que outras? Pois mira, nós o que pretendemos, efectivamente, a situación da asociación cambiou, mudou ao largo destes 30 anos, adaptouse a un modo de vida e un sistema actual diferente. Entonces, xa inicialmente facían moitísimas excursións e viaxes de moitísimo presuposto. Estamos falando de que a asociación naceu nun tempo dun movimento a nivel feminino moi grande, naceu a través dun movimento político, cando no seu momento estaban Fernández Albor, Portomeñe, e bueno, xeneraron aí un movimento de asociacionismo femenino moi peculiar e moi grande a nivel todo Galicia. Era como se realmente a xente do rural, as mulleres do rural, saliran un pouco á rúa, non? Empezou sendo unha asociación moi potente, non sei se a primeira de Moraña, porque non sei se houve algunha anterior así moi característica xa a nivel cultural, pero eu creo que foi a pioneira. Chegaron a ser 300 e pico mulleres, con viaxes extraordinarios fora de Europa incluso, e con presupuestos e orzamentos e subvencións me ten comentado en este caso a antigua presidenta, que incluso algunhas subvencións falaban en pesetas de 4 millóns de pesetas. Carai. Hoxe en día xa non é así a situación, totalmente cambiou. E hoxe adaptámonos un pouco aos tempos. Ahora mesmo a clientela, entre comillas, que temos é unha xente moi espontánea, máis moderna. A xente do rural ahora mesmo non lle ten nada que envidiar as actividades que temos na cidade. Entonces estamos aí de punteiras, pois
Pois ben facemos pilates, ben facemos risoterapia, ben facemos yoga, ben facemos labores, ben recuperamos e reciclamos un montón de cousas que temos no rural, desas rústicas antigas que hoxe en día son unha xoia da corona. Ujú. Entonces, bueno, acomodámonos un pouco aos requisitos das socias e da demanda que nos cada ano facemos como unha especie de clareo a primeiros de ano antes de sacar as actividades do primeiro semestre e, bueno, adecuámonos, chicas, este ano que queremos facer? Pois eu teño un montón de botes de non sei que, eu teño un montón de latón e de utensilios antigos na casa que quero recuperar, eu quero facer restauración. Entón, en función da demanda, nos vamos organizando o calendario de Claro, o sea, que actividades. elas elixen un pouco o que queren facer Sí, tamén. adaptámonos un pouquiño a todas en conxunto, porque, bueno, o 100% non sería Claro. posible, Ujú. pero, bueno, en función da cantidade de demanda ou de máis demanda de cada actividade. E por que consideras que é importante que siga habendo asociacións deste estilo, asociación de mulleres rurais? Pois mira, é moi importante, eu, bueno, dediqueime fai un tempo, estuve en un tempo dedicada á política, sempre o dixen en calquera actividade na que eu estaba presente. Para min as asociacións é como o xermen da sociedade, é ese movemento, esa actividade de que todo se move a través das asociacións. Ujú. É moi importante, unha asociación fai unha labor para un político debería de miralo con lupa, porque é ese movemento caladiño, silencioso que se move, por exemplo, no rural, nós pertenecemos ao rural, e aí ti tes o calibre suficiente como para ver e valorar as necesidades da xente que te rodea, do teu vecindario, que se están solas, que se están viudas, si ao longo da semana non teñen a nadie na casa porque a súa familia traballa e non está hasta o fin de semana. Entonces ti tes un termómetro estupendo para valorar que necesidades hai Ujú. e que necesidades para axudar tanto moral como físicamente como para telas en activo, que é o máis importante. Bueno, non sei se lembrades que eu acabo de ver fai pouquiño que decía a xente máis lonxeva que son Sí. as de Celanova, vistes Sí, ese sí, sí. documental que está moi chulo? Sí. Bueno, pois eu creo que o máis importante no rural é a esencia de vivir tantos anos, a veces con boa calidade de vida, está a estar en activo. En activo significa tanto traballar, pois en este caso na terra porque é o seu lei de vida, como estar en activo, pasear, camiñar, pintar, facer labores, facer unha ruta, unha andaina, o sea, Ujú. todo eso en E xeral suma. socializar tamén dá moita vida. Exactamente, sí. E comentábasme bueno, xente que está sola ou que non está. Tamén desde a asociación estades pendientes desas cousas, de mulleres que mellor están solas, que non teñen compañía? Sí, nós temos distribuído como estaba inicialmente, a verdade é que me veu todo dado. Nós temos, bueno, evidentemente, presidenta, vicepresidenta, tesoreira e vogales, entón cada unha das vogales está distribuída nunha zona. Ujú. Nós temos en Moraña 9 parroquias, Moraña ten 9 parroquias distintas, unhas máis grandes, outras máis pequenas, entonces cada unha das vogales, pois de algunha maneira se encarga un pouco de promocionar e de transmitir toda esa información. Entonces eles de algunha maneira son os que valoran e ven que necesidades, si quedou sola, si quedou viuda, pois si está pasando un mal momento a nivel personal, bueno, esas cousas que ao final son as que che din, pois fulanita sí que necesita, ou é conveniente, ou chámalo por teléfono, ou lle vas a visitar. Oye, mira, aquí temos un curso que é maravilloso para ti de canalización das emocións, por que non te animas? E, bueno, ao mellor o primer día ven un pouco por compromiso, pero despois ao final queda enganchada. Ujú. E iso sí que é moi bo. E como animarías? Porque desde aquí tamén podes animar a algunha que estea por aí, que estea dubidando, non sei se ir, se non ir, que lles dirías? Bueno, pois decir que ahora mismo Moraña ten moitas asociacións, xa non somos as únicas. Inicialmente tiñano moito máis fácil porque era a única asociación que estaba aí de estandarte. Entonces, bueno, normal que houbera moitísima xente, eran outros tempos. A muller, pois, a min contame que me fai moitísima gracia un apéndice así moi pequeniño, contame unha das vogales que me decía, os primeiros anos cando salíamos de excursión, vías que as nosas veciñas, pois era unha novedad, era se a salir sin o marido era algo extraordinario, dicir, bueno, pois libres, non? Decíame esa palabra, por fin libres, que era xente que vivía, bueno, pois a nivel familiar ben, económicamente, sin ningún problema, pero en cambio era unha libertad de movimentos para fai máis de 30 anos, pois era unha novedade. Hoxe en día, hoxe cambiamos o sistema totalmente. E tanto cambiamos o sistema que incluso hai moitísimas asociacións que presentan un abanico de posibilidades. Nos de momento mantémonos
A min a ilusión que me fai é chegar aos 50 anos. Fixemos os 30 fai moi pouquiño, a bombo e platillo. A min fai moita ilusión pois chegar aos 50 anos. Eu sempre llo comento en todas as charlas, en todas as conferencias que facemos xuntas, en todas as viaxes que eu as acompaño, que depende de nós. Depende de unha xente que este aí a modo de sacrificio, bueno, pois que a veces tes que restar momentos da túa vida persoal pois para dedicarllo, e detrás desto hai moitísimo traballo, pero tamén depende da xente que está aí detrás, que siga incluíndose, inda que haxa moitísimas asociacións, pois que sigan aí, que nos dá un pouco para todo. Ibache preguntar que queredes conseguir, que soñetedes por cumprir, pero xa casi me dixeches chegar aos 50 anos, pero algunha outra cousa, algún outro propósito que teñades en mente máis cercano que os 50 anos? Bueno, pois a min gustaríame que as mulleres rurais de Moraña que foran un estandarte a nivel provincial. Eu loito por esa causa. Eu creo que nos en cada ano a nosa vida ou a nosa vida laboral ten un título. Sempre marcamos, para min é unha frase que nos denomina como un obxectivo para ese ano a cumplir. Este ano vai a ser Mulleres Rurais de Moraña capaces de todo. Entonces eu o que pido é eso, que sexamos a corto plazo, que sexamos a maior asociación da provincia, sin lugar a dúbidas. Carai, pois non é pouca cousa, non é pouca cousa. Bueno, pois con isto acabaríamos, non sei se me queres comentar algunha outra cousa máis que quedara no tinteiro, algunha... Bueno, pois eu quería presentar o perfil de mulleres que temos, que me gustaría decir que, bueno, a título personal, bueno, traballamos, somos amas de casa, mulleres de familia, mulleres traballadoras, e, sin embargo, deixamos, ou porén, deixamos tamén lugar a tal. Decir que estar na Asociación das Mulleres Rurais merece a pena, porque o compromiso humano que teñen, a verdade é que che abren as portas cos brazos abertos. Decir que o núcleo do rural é moi bo, moi positivo, que temos moitísimo que coñecer no mundo rural, ten moitísimo que ofrecer, e, bueno, a min gustaríame presentar, pois, entre elas, un evento moi importante que temos, e que nos fixemos un pouco máis conocidas quizás gracias a esa actividade, pero que realmente nos representa pois o que acabo de decir, que somos capaces de todo. Nos facemos un Belén María moi chulo, que vos invitamos a ir a visitar a título personal. É unha das actividades do mes de decembro, que tiñamos aí o ano un pouquiño descolgado, pois o que che decía, nos facemos un montón de actividades, pero destinadas un pouco a cubrir todo o elenco anual dos 12 meses. Pois desde presentacións de exposicións moi chulas, por exemplo, ahora temos a do Expo Carneiro 2024, donde realmente representamos as exposicións de todas as actividades que facemos este ano 2024 hasta o mes de xullo, non? As exposicións moi orixinales, facemos unha posta en escena super diferente, unha posta en escena onde representa o rural en estado puro. Facemos desfiles de moda tamén con complementos feitos manualmente, pero quedábanos o mes de decembro aí un pouquiño coxo, inda que facemos tamén calendarios. Mira, fixemos calendarios, traigo 3 de representación, donde ti poides ver, sempre representamos o rural, e sempre representamos unha tipoloxía. Por exemplo, mira, estes serían as faenas de campo, pero unhas faenas de campo en estado cómico, donde ves a xente no lavadoiro lavando, pero con collares e pulseiras. Ti fíjate. Que guai, que guai. Entón, aquí cada ano representamos un oficio. Que bonitos. Aquí temos as estampas de Moraña, que esta quedou moi bonito. Entón, cada mes presentamos unha serie de elementos arquitectónicos de arquitectura maior ou menor representativos de Moraña, porque para nós é a nosa esencia, a nosa seña de identidade está realmente no noso municipio. E aquí representamos receitas das avoas de Moraña. Receitas das nosas avoas, efectivamente. Esas receitas que foron pasando a nós de nosos nais a nosas avoas ou bisaboas. Eu, por exemplo, teño aí unha de miña terceira avoa. Despois o que facemos, María, é un Belén artesanal, que vos emplazo a que veñades a coñecelo, porque é moi bonito. Empezámoslo no 2018, fixémoslo un mes e medio, foi unha idea que surxeu así un pouco de la nada, paramos no 2020, é un Belén onde representamos o patrimonio de Moraña. 120 metros cuadrados representamos o ano pasado, e onde facemos manualmente toda a artesanía, todo o patrimonio
arquitectura maior e menor, pois desde igrexas, capelas, retorales, casas emblemáticas, pazos, e contamos a súa historia. Facemos visitas guiadas e a verdade é que vos digo que é moi chulo, é E xa algo estades traballando diferente. no deste ano Sí, ou sí, xa xa está? empezamos a traballar no deste E ano. onde se expón? Pois mira, todos estes anos, exceptuando o primeiro ano que se expuxo no que era o antigo cuartel, agora ponse no antigo Plaza de Abastos que se chama o edificio multiusos. Neste ano 2023, nestas Navidades, neste Nadal pasado, 120 metros cuadrados que representamos dúas temáticas diferentes. O casco urbán antigo de Moraña, hasta o ano 1950-60 aproximadamente, mais levamos os pazos. Cada ano sacamos unha temática diferente. Entón, cada ano leva un título diferente. O ano pasado chamábase Un Belén para os 5 sentidos. Significaba que cada persoa que entrara no local pois realmente se mergullara totalmente nunha Galicia máxica, nunha Galicia do rural, donde os camiños, os vieiros, as raíces, o musgo, o verde, incluso nos picamos manualmente pois todas esas ervas de olor, esas ervas características e incluso medicinais, pois de algunha maneira para que chegaras e te encheras con ese cheiro a rural chulísimo. Que bonito. Pois temos que ir. Este ano hai que ir a ese Belén de Moraña. Este Animamos ano, a todo o mundo que vaya. exactamente, este ano vai a ser un título diferente, vai a ser en primicia, o poñemos aquí para o Diario de Arousa, vai a ser 9 parroquias, 9 razóns. Moi ben. Moi ben, pois xa temos aquí exclusiva para nós. Sí. Perfecto, bueno, pois con isto que quedaríamos, Norma, ou querías engadir algunha cosa máis? Nada, poderíamos seguir falando da asociación moitísimas horas máis, pero moitísimas grazas pola invitación, un verdadeiro placer estar aquí. Para nós, a verdade é que nos favorece moitísimo dar a coñecer esta posta en valor. E nada, moitísimas grazas pola invitación. Gracias a ti por vir e gracias a vos tamén por estar aí escoitando esta entrevista. Vémonos na seguinte, dentro de moi pouquiño. Ata pronto.